Ben o Nadal, que é unha data... Bueno, é unha data de... Hai xente que lle gusta máis, xente que lle gusta menos, pero que está claro que é unha data para xuntar esas familias, non? É familia que ao mellor están lonxe, ao mellor que están fora de Galicia, e veñen de fora de Galicia e volen para aquí. Agora hai moitos vuelos, por exemplo, que se fan a Suiza, a Zurich, para xente, galegos que viven ali en Suiza, que volvan por aquí, sabes? Ao mellor que están fora de Galicia, pero non tan longe, ao mellor que están fora de Galicia, pero están cerca, non? Como na Coruña ou en Vigo. E... Bueno... Non sei se temos no plató xente que vive fora habitualmente. E está hoxe aquí. Deixa o micrófono, Mon. Oye, un aplauso para Mon, que é un fenómeno, eh? Alguén ten familia que vai a vir agora en Navidad a comer e non pagar nada? Hai moito deso, eh? Sí? Ali hai un que ten familia. O sea, que ten familia terá todo o mundo. Digo, que tal, como estás? Ponte de pé, que vou chaleco, eh? Sí, verdad. Fuche cazar pola mañá e pola tarde a Land Rover. Que tal, como te chamas? Adolfo. Adolfo. Tu tes alguén fora que ven agora por Nadal? Pois sí, teño unha neta en Marsella. Pero unha neta, pero estará estudiando. Sí. Bueno, estaba facendo unha labor de voluntariado con unha empresa especializada. E canto hai que na ves? 5 meses. Carai. Cantos anos ten? 18. E ven agora polo Nadal? Sí. Sai que vai haber que fritirlle unhas nécoras, polo menos, non? En Cedeira temos deso. De onde sodes? De onde eres ti? De Cedeira. De Cedeira. Aí hai vos... Vos percebes, eh? De todo. Oín, que eu tampouco, cando volvas... Estuve en Cedeira. Estuve en Cedeira, sí. Sí, estuve en Cedeira. Bueno, pois te esperamos cando queira. Esperádesme donde? En calquer sitio. Calquer sitio. Moitas gracias, moitas gracias. Bueno, eso. Que ven Nadal, moita xente se xunta, veñen as familias. Nós temos, creo que, conexión con alguén que está en Suiza, non? Pode ser, sí. Con... Sabes os nombres, Venancio? Non me fío de ti, Venancio. Venancio o do sorteo das carcasas e realmente había que sortear para que viñaran a ver a os carcasas. O sea, non me vale. Non me vale. Jesús. Hola, Jesús, moi boa noite. Wow. Hola, boa noite. Vaya tropa hai aí, eh? Que bonito. Como se nota que se ve que estades en Suiza, eh? Sí, é verdad. Sí, porque... Temos un muro blanco pola parte de atrás. No, porque é neutral, é un fondo neutro. Sí, señor, un fondo neutro, ben dito. Onde estades? Estamos en Zurich, aquí cerquiña do aeroporto. Boas carreteras hai aí, eh? Sí, son negras igual que as que temos aí. Fai frío? Sí, a este momento un pouquiño. Canto? Que temperatura houve hoxe? Eu ás 6 levántome con 2 grados. Onde vas ás 6 da mañá? Traballar, oh. Con os amigos do traballo. Preséntame a familia, quen sodes? Ti eres, entendo que... A ver, contame, quen está aí? Aquí teño a rapaza, a Neila. Hola. A filla con 17 anos, o pequeno con 11, Damián. Hola. E aquí a miña muller, Alessandra. Hola. Vale. Entendo, Jesús, que vos nacestes en Galicia, non? Ti e a tua muller. Sí, a miña muller natiu, venso pa aquí con 11, 12 anos tiña. Eu vin con 24, ela é de Camariñas, eu son de Carballo, da carretera Malpica. O pueblo é moi importante. E os vosos fillos naceron aí en Suiza? E os dous. Son todos que son suizos ou que pasa? Mitad. En papeles son mitad e despois de sangre son gallegos. Ternera gallega temos. Pero entendo que viredes moito por Galicia ou non? Sí, en canto podemos escapar unha semaniña a tierra. Arrancamos de aquí. Vamos unha semana en febreiro, 3 no Brao, se podemos outra en outubro,
E no medio deso, pois, alguén como a min, pois, escapa tamén enero, unha semana ou así, non a traballar. Cando vides agora para o Nadal? Nadal, temos un pequeno problema que a jefa non lle deixan coller libre. Sí, Ale. Que pasa? Sí, Que pasou? Que pasa? no traballo que teño non me deixan coller vacacións no tempo de Navidad e toca pasalas aquí. No, espera, déxeme a min. Onde traballas? Que sitio é? Un supermercado que se chama Migros. O Gadis de Suiza. Sí, va, que te salí, pero ya me gustaría parecerse. Falo eu con Gadis ahora mismo e veste para cá, E que pasa? Porque necesitarías varios días para poder vir para aquí ou que? Sí, pero non nos deixan coller vacacións no tempo de Navidades, claro. Teñen ansia de traballar o suizo, verdad? Teño. E E vir comprar a última hora. os pequenos que? Tampouco poden vir, claro. Tedes ganas Sí, de... o que pasa é que este ano podíamos ir eu malos rapaces, pero aquí o pequeno, bueno, é neste lado, dixo que sin a mamá nós non vamos a lado ningún. E eu dixen, falo un, é como que fale un chego. Hola, Damián, que tal? Hola, Cantos anos tes, Damián? 11. E que che gusta máis, Suiza ou Galicia? Galicia. Aí está, moi ben. Que nos aplauden, non? E cando foi a última vez que viñache por aquí, Damián? No verano. No verano, non? Verano. Vale. Sí. Bueno, pero aí tamén haberá. Aí hai Papá Noel aí. Sí. Vale. E Reis? Reis Magos? Papá e mamá. No, tamén nos... O Reis Magos tamén nos hai. O que pasa é que en Suiza que entrar os regalos a Papá Noel. Ai, isto é unha cousa, Jesús, é verdad, bueno, a vosotros igual non vos afecta se non vides, é verdad iso que sube moito o prezo dos billetes dos avións ahora nestas fechas para a xente que vende Suiza para aquí? Correcto, moito. Nestas e no verán tamén. Sí, non? Pero máis na Navidad é unha cousiña que se pasa un pouco, va. Claro, que eu vin por aí noticias de hasta máis de 500 euros por vir dende Suiza hasta aquí, non? Un compañeiro meu pagou agora para ir, marcha o viernes, 700 e algo, vuelo directo. Wow, 700 euros. O sea, de Zurich a de Zurich a Santiago, entendo. Justo. Ainda queda moita xente aí, moitos galegos por aí. Sí, agora xa hai moito desto, como se dice na nosa zona, moito recastado. Como? Moito recastado. Que é recastado? Que xa non son 100% gallegos, hai moita mezcla. Neila, que tal? Boa noite. Hola. Tú tamén supoño que tiñas ganas de vir por aquí, por Galicia, non? Tú que estudias, Neila? Yo estoy haciendo un aprendizaje cuidadora de niños pequeños. O sea, estoy con bebés. Vale. A ti tamén che... Bueno, tú xa estás moi adaptada, evidentemente, a Suiza, pero claro, aquí en Galicia é outra cousa, non? Sí ou non? Sí. Pois a ver se volvemos pronto. Oye, cando veñades, vídemos ao programa. Non sei cando será, Jesús, pero cando veñades a familia... En febreiro vamos os 4 e se fora posible, a verdad que nos faría moita ilusión. Pois estades invitados os 4, febreiro. Vale? Bico grande. Gracias. Vamos os niños. Está guai.